A hostelería é unha opción máis que a mocidade debe ter en conta nos seus estudos, polo que o Centro Superior de Hostelería de Galicia está a facer unha labor informativa polos institutos da comunidade dando a coñecer entre os alumnos a oferta educativa deste centro. O obxectivo é que estes coñezan un pouco mellor este tipo de carreiras, que aportan profesionais cualificados a un sector cada día máis exixente e con máis demanda. Gracias a todas estas campañas que han hecho en televisión los grandes cocineros, Arzak, Berasategui, Ferran Adrià, etcétera, etcétera, cada vez goza de un maior impulso social. Esta mañá os alumnos do Val do Asma, máis os do Lama das Quendas, en Chantada, recibían información detallada sobre as dúas titulacións que se ofertan no Centro Superior de Hostelería de Galicia: Elaboración e Xestión en Cociña e Xestión Hoteleira. Es una formación acorde con los tiempos sobre dirección hotelera. En estos momentos en Galicia es el único centro en el que se puede estudiar esta titulación. Ambas as dúas titulacións contan con parte teórica e numerosas prácticas, tanto no centro como en empresas relacionadas co sector. Segundo o Centro Superior de Hostalería de Galicia, o 85% dos titulados acceden ao mercado laboral no sector hostaleiro e turístico nos 8 meses que seguen á finalización dos estudos. Por outra banda, aos mozos que lles atrae a calqueira das titulacións que se ofertan dende o centro poden acadar máis información acudindo ás xornadas de portas abertas dirixidas tanto aos futuros estudantes como aos seus proxenitores. Los alumnos pueden acceder al centro y se les hace una visita guiada y se les explican todos los pormenores de la carrera, en la que recomendamos encarecidamente que asistan con los padres, para que sepan de primera mano en qué consiste esta carrera.